Lumes forestais nunca máis. Foi o lema que se berrou onte nas concentracións que salpicaron o territorio galego. Milleiros de persoas mobilizáronse para protestar pola vaga de incendios que arrasa principalmente a provincia de Ourense e contra a política forestal da Xunta de Galicia. Que tal? Moi boa noite. Algunhas destas concentracións celebráronse en Pontevedra, Vilagarcía e Ribeira. De seguido ampliamos esta información, antes titulares. Falece un rapaz de 14 anos en Marín. O menor perdeu a vida ao saltar a auga dende o Peirao de Aguete. O Concello de Ribeira promove unha campaña de consumo responsable da auga. Ademais de recomendacións á poboación, a Administración tomou tamén medidas para optimizar o recurso. A atracción de turismo estranxeiro e a aposta polo interior, claves para o futuro do sector turístico nas Rías Baixas. Son as conclusións presentadas hoxe pola Deputación de Pontevedra, segundo o informe do Observatorio de Competitividade Provincia Extraordinaria. A Conselleira do Mar inaugurou en Ribeira a cuarta edición de Gastromar. A feira busca promover o consumo de especies mariñas con especial peso na lonxa, como o lirio. Estamos nas novas do día, comezamos. Milleiros de persoas mobilizáronse onte en toda Galicia para protestar contra a vaga de lumes que está a arrasar principalmente a provincia de Ourense. Houbo concentracións en diferentes localidades do territorio, entre elas Vilagarcía e Pontevedra. Os centos de participantes criticaron tamén a política forestal da Xunta de Galicia, o berro de lumes forestais nunca máis. Vilagarcía acolleu onte a protesta comarcal pola vaga de lumes que está arrasando principalmente a provincia de Ourense neste verán. Preto de 200 persoas sumáronse á cita convocada pola plataforma por un monte galego con futuro. Un ano máis, e xa van moitos, ante a inacción dos gobernos galegos do PP, estamos sendo testemunhas de como o lume se propaga por numerosas comarcas do noso rural e de zonas próximas ás cidades, co agravante de que a extensión do territorio que se ve afectada é cada vez maior, se as condicións climáticas son desfavoráveis. Dende a plataforma cualifican a vaga de lumes como unha traxedia ambiental, social, cultural e económica e sinalan como causa directa o abandono do rural e a aposta polo monocultivo de especies de crecemento rápido, como o eucalipto. A de prevención non é como pensa a señora conselleira, é moita parte da sociedade. Ter os montes limpos, as pistas arranxadas e os puntos de auga prestos, senón en ter un medio rural vivo e con actividade económica productiva. Un monte multifuncional e sustentável, coa implicación da veciñanza comuneira e das titulares particulares nesta posta en valor. Denunciamos que a Xunta siga empregando o monte galego como obxecto de especulación ou como solo barato para as grandes corporacións multinacionais enerxéticas, pasteiras e mineiras, que expulsan as persoas do rural na procura do seu lucro privado. A política forestal da Xunta do Partido Popular concentrou as críticas dos asistentes. No manifesto reclamáronse solucións inmediatas para paliar as consecuencias dos lumes e medidas para evitar que a situación se repita no futuro. Non fica ningunha dúbida de que a loita contra o lume na súa faceta de extinción se debe facer desde a óptica dun servizo público, profesional e permanente, polo que se fai necesario crear un servizo público de bombeiros e bombeiras forestais. Por un monte galego con futuro. Basta xa de tanta manipulación e de propaganda baleira sobre o noso rural. Non queremos que o monte sexa pasto do lume e da especulación. Lumes nunca máis. Pontevedra foi outra das 29 localidades de toda Galicia que acolleron protestas convocadas pola plataforma. Centos de persoas concentráronse na Praza da Peregrina para criticar a xestión da Xunta, o berro de lumes forestais nunca máis, rueda dimisión ou Galiza arde, Xunta responsable.
E aínda que de momento o Barbanza mantense a marxe da vaga de lumes, tamén a comarca sumouse ás protestas en contra das políticas forestais da Xunta en materia de incendios. Coincidindo co resto de concentracións de Galicia, unhas 300 persoas congregábanse a pasada tarde na praza do Concello de Ribeira, o berro Nunca máis lumes forestais. Durante a protesta procedeuse a lectura do manifesto, así como dunha carta dirixida ao presidente da Xunta reclamando unha moratoria indefinida para novas plantacións de eucalipto, así como a solicitude de declaración de zona catastrófica nas comarcas afectadas. E despois de semanas de protestas, os veciños de Aguiño decidiron suspender as concentracións habituais dos venres diante do centro de saúde da localidade. A Consellería de Sanidade atendeu finalmente a súa solicitude ao incorporar xa os 2 facultativos que tiñan asignada a súa praza neste ambulatorio. Por este motivo, a movilización deste mediodía foi desconvocada. Si, continuarán as protestas do xoves no centro de saúde de Ribeira para pedir tamén a cobertura total das prazas de médico neste dispensario. O de onte foi un día tráxico no Concello de Marín. Pola tarde falecía un menor de 14 anos, veciño de Seixo, no porto situado na praia de Aguete. Segundo o 112, o relato das testemuñas apuntaba que o rapaz saltara dende o peirao e pouco despois foi sacado da auga inconsciente. Créese que puido recibir un forte golpe na cabeza. Tralo aviso, desprazáronse ata o punto efectivos de urxencias sanitarias de Galicia 061, Policías Local e Nacional, Autoridade Portuaria e o Grupo de Intervención Psicolóxica de COP Galicia. Tamén socorristas do areal próximo, que foron os que iniciaron as manobras de reanimación. Malia os esforzos, non se puido facer nada por salvarlle a vida. Agora están a investigarse todas as circunstancias que rodearon o suceso. Dende o Concello de Marín trasladaron o seu pésame a familiares e amigos. Ademais, decidiron cancelar a festa da Cabala, que se ia celebrar hoxe en Aguete en sinal de dolo. E a morte deste rapaz de 14 anos en Aguete sumouselle onte outra triste nova, o falecemento do mozo de 16 anos, tamén veciño de Marín, que o pasado 11 de agosto fora hospitalizado de urxencia despois de tirarse o río Lérez dende a Ponte das Palabras en Monteporreiro. O rapaz permanecía dende entón na UCI do Hospital Montecelo. Recordemos que o mozo saltara cun amigo á auga, pero el xa non conseguiu sair á superficie. Segundo a policía local, quedou inconsciente e tivo que ser rescatado polos bombeiros. Xa fora da auga foi reanimado polo persoal do 061 e trasladado a Montecelo. A Xunta de Galicia mantén a situación de prealerta por escaseza moderada de auga no río Lérez. Así o acordou hoxe a Oficina Técnica da Seca no encontro que mantivo esta mañá. Deste xeito mantense a medida que o órgano tomou o pasado 7 de agosto ao non advertirse neste tempo cambios significativos. Os concellos afectados son os que se abastecen do sistema da UTE do Lérez, entre eles Barro, Marín, Meaño, Moraña, Poio, Pontevedra e Sanxenxo. Así, dende a Xunta recomendan nestes municipios realizar un uso máis responsable posible da auga, evitando as actividades que máis consumo xeran, como o enchido de piscinas ou o rego con auga potable, así como ter especialmente presentes as boas prácticas no fogar, como ducharse en vez de bañarse, utilizar as funcións eco dos electrodomésticos ou evitar malgastar recursos pechando a billa cando non se estea utilizando. A Oficina Técnica da Seca tamén recomenda aos concellos afectados pola prealerta que minimicen os consumos municipais de auga que non sexan esenciais, como o baldeo de rúas, o rego de parques e xardíns ou as duchas de auga potable nas praias. Medidas todas elas que xa recomendara o Concello de Pontevedra hai varias semanas. O Concello de Ribeira e Viacua promoven unha campaña pro consumo responsable de auga. As recomendacións pro consumo doméstico van acompañadas doutras medidas por parte da Administración, como limitar os regos e baldeos que xa están a obter bons resultados. A campaña de consumo responsable de auga promovida por Viacua e o Concello de Ribeira xa está a dar os seus froitos. Os rexistros amosan unha contención no gasto deste recurso, grazas en gran medida á colaboración cidadá. As recomendacións son moi sinxelas e poden marcar a diferenza para evitar futuras restriccións. Duchas curtas e pechar as billas, cando non se usen, como lavarse os dentes ou fregar as mans. Evitar o consumo de mangueiras, para lavar os coches ou regar, empregando cubos no seu lugar.
revisar e arranxar as posibles fugas que poda haber nos domicilios ou negocios. Tamén regar nas horas de menor evaporación, é dicir, a primeira hora da mañá ou a última da tarde, para aproveitar cada gota, porque, como sabemos todos, cada gota conta. Reutilizar sempre a auga sempre na medida do posible. Por exemplo, empregar a auga de lavar os vegetais ou a procedente para aires acondicionados. Evitarnos unhas restriccións que teñan que ser moito máis incómodas para toda a poboación, especialmente para a poboación que vive nas zonas máis altas, que son os últimos en recibir a presión da auga cando se restaura. Ademais desta guía de boas prácticas a nivel doméstico, a Administración adoptou tamén unha serie de medidas como a redución de regos e baldeos durante a tempada estival. Tamén Viacua está a realizar unha inspección da rede para corrixir posibles fugas ou avarías e monitorizar o consumo en tempo real. Nos facemos un seguimento a tempo real de todos os consumos. Hai unha campaña de detección de fugas que levamos especialmente no verán, levase dunha maneira máis pormenorizada, e se incrementan tanto recursos técnicos como recursos humanos a hora de detectar estas fugas. En colaboración co Concello, levas a cabo unha serie de medidas, como son o corte dos regos municipais, non se está regando ahora mismo ca mesma asiduidade que se fai no inverno, hai un maior control das duchas das praias, e redúcense ao mínimo os baldeos na rúa pública para intentar non consumir toda esa agua que necesitaríamos nos fogares e para a poboación. A pesar dos bons resultados, dende o Concello de Ribeira animan a non baixar a garda. Lembran que na época estival duplícase a demanda de consumo na rede de abastecemento debido ao aumento poboacional. Tamén a situación do municipio na liña de suministro, posto que depende da captación de padrón, pode ter consecuencias moi negativas no caso dun sinistro que afecte á rede xeral. Ribeira abastécese principalmente desde Padrón e calquer tipo de incendio ou algún tipo de avería que podamos sufrir tanto en Ribeira como en toda a línea que nos dá suministro pode chegar a ter repercusións dentro da población. Hai que ter en conta que Ribeira actualmente ten un turismo que non ven sendo habitual e tamén para o que como cidade e como infraestructura estamos pouco a pouco dotándonos, pero non estamos totalmente preparados. O PP de Boiro denuncia un novo retraso no pago das subvencións a deportistas federados. Ademais da demora do cobro das subvencións correspondentes ao 2024, advirten de que aínda non se convocaron as do actual exercicio. Hai un ano, o PP de Boiro facía público o malestar das entidades deportivas do municipio ante o retraso do pago das subvencións federadas por parte do Concello. A situación repítese nesta anualidade coas axudas de 2024 aínda pendentes de cobro e as de 2025 sen convocar. A nosa información é que as subvencións federadas do ano 2024 siguen sin estar abonadas. Entonces, unha vez máis, lle dicimos ao señor concejal de deportes que faga un pequeno esforzo, que traballar de vez en cando ben, sobre todo cando un está ben pagado como el por todos os veciños. Xa digo, as federadas do ano 2024 están sin pagar. E do ano 2025 non saben nada nin das nominativas nin das federadas. Os populares exixen ao goberno maior eficiencia na xestión e celeridade nos pagos, posto que os clubs dependen en gran medida destas axudas para a súa actividade, máis agora no arranque da tempada deportiva. Estamos a principio de temporada. Os clubs necesitan os cartos, como agua de maio. Porque, mire, si traballa usted, pero non sabe usted para qué. Para irse a facer a foto cada vez que hai un premio para algún deportista, algún éxito de algún club, para eso ustedes son os primeiros para poñerse, pero a foto non fai sobrevivir os clubs. Os clubs que necesitan son os cartos, as axudas económicas do Concello. Pola súa banda, dende o Goberno Municipal informaron de que as axudas aprobadas en 2024 están en tramitación, mentres que as correspondentes este ano están aínda en fase de execución anual. Voltamos de contado, non marchen. A atracción de turismo estranxeiro e a aposta polo interior sitúan as Rías Baixas na senda para responder aos retos do sector no futuro. É a conclusión da Deputación de Pontevedra en base ao informe do Observatorio de Competitividade Provincia Extraordinaria. O documento sinala a aposta da Administración Provincial para solucionar os principais retos aos que se enfronta o destino, que pasan pola necesidade de crear experiencias desestacionalizadoras e artelladoras do territorio, ter unha
oferta diversificada e identitaria, avanzar na sustentabilidade e competitividade turística, reforzar a promoción e comunicación e responder á necesaria transformación digital. O informe salienta tamén a evolución positiva do turismo, recuperando xa dende 2024 as cifras de visitantes anteriores á pandemia. O destino vai camiño de rachar a barreira histórica dos 2 millóns de visitantes e xa acada un 40% de turismo estranxeiro nunha tendencia de crecemento moi sostida. Ademais, Pontevedra acolle case 2 de cada 5 pernoctacións en Galicia e conta co 45% dos aloxamentos da comunidade, con preto de 12.000. En estes 2 primeiros anos mobilizamos 13 millóns de euros. Démoslle un xiro de 180 grados á política turística e damos unha nova estrategia da man dos concellos, do sector e dos axentes. E xa estamos a recoller os primeiros froitos, pero non estamos de mans cruzadas, somos exixentes e ambiciosos, por iso que vamos a seguir traballando para que esa mellora constante que buscamos no noso destino e tamén da calidade de vida da nosa cidadanía. Vilagarcía trasladará o depósito municipal ao Pousadoiro. A Xunta de Goberno Local deu luz verde ao proxecto de acondicionamento dunha parcela nesta zona. A leira ten máis de 2.200 metros cadrados, o que permitiría acoller uns 68 vehículos. A intervención suporía ademais a liberación do espazo que ocupa actualmente o depósito na contorna da Praia da Concha. Este cambio de destino deixará libre 84 prazas, convertendo a parcela de Rosalía de Castro nun aparcador público e bonificado, nunha zona que o Concello considera estratéxica a 3 minutos do Areal e do Paseo Marítimo. A actuación no Pousadoiro conta cun orzamento de 80.000 euros e un prazo de execución de 2 meses. As obras contemplan traballos previos de desbroce, a excavación de foxos para a construción do peche perimetral e o axeitamento do terreo para a colocación dunha caseta e os postes da luz. O paso seguinte será a pavimentación do chan e o pintado das prazas de aparcadoiro. Por último, colocarase a instalación eléctrica, rede de sumidoiros, telecomunicacións e videovixilancia. A Confraría de Ribeira beneficiarase dunha axuda de máis de 82.000 euros ao abeiro da orde de subvencións para mellorar os equipamentos portuarios cofinanciadas polo FEMPA. Destinaránse á construción de novos vestiarios para os mariñeiros, así como un novo almacén no porto. Procederase ademais á execución dun peche na zona do Varadoiro, dando así resposta a unha bella demanda dos profesionais do mar. Estas axudas veñense sumar ás concedidas nos últimos anos, que dende o 2022 ascenderon os 460.000 euros e permitiron dotar a lonxa dunha máquina para o pesado automático do polvo, así como a adquisición dun carro de varada semisumerxible e 2 carretillas elevadoras. O alcalde da Pobra vende solicitar o apoio da Xunta para o proxecto de investigación e divulgación do Castro da Croa de Posmarcos. Nunha xuntanza mantida co director xeral de Patrimonio Cultural e o director do Servizo de Arqueoloxía da Xunta, o rexedor trasladoulle esta petición co fin de seguir conservando e poñendo en valor o patrimonio local. O Castro da Croa en Posmarcos é un dos xacementos máis singulares da comarca, cunha localización estratéxica. Despois da súa adquisición por parte do Concello, ao atoparse nun terreo particular, o Executivo local iniciou unha serie de pequenas actuacións co obxectivo de garantir a súa conservación e posta en valor. Agora, coa finalidade de seguir avanzando no seu estudo, o alcalde José Carlos Vidal vende solicitar o apoio da Xunta para promover novas investigacións, aproveitando o ben conservado que se atopa o xacemento e o gran potencial que ten para a mellora e coñecemento da idade de ferro en Galicia. Solicitarlle pois unha axuda, unha subvención para poder agora facer un estudio digamos, de xeo radar e incluso proceder a algún tipo de excavación do Castro da Croa de Posmarcos que adquirimos o ano pasado e, bueno, queremos emprender o que é o seu estudio, non? Polo menos inicialo na liña, ademais, que estamos a traballando no Concello, que xa non sería a primeira excavación arqueolóxica que fixemos o ano pasado. Nos pusemos ca excavación da Corte do Santo nesa primeira fase
que ademais, bueno, vimos que era interesante tamén facer unha segunda que tamén queremos facela agora este ano. O rexedor confía en que a Xunta atenda a súa solicitude, xa que se trata, segundo el, dun proxecto de gran interese que permitirá poñer en valor un dos grandes tesouros patrimoniais do municipio. E penso que é interesante non só xa para a historia da Pobra, sino incluso do Barbanza, non? É un castro moi interesante que presenta unhas características, ademais, pois moi concretas e moi específicas. Eu penso que van a salir cousas interesantes de aí. Esperamos contar ca axuda do director xeral de Patrimonio, tal e como, pois, de alguna forma, pois, se comprometeu, non, a facer. A campaña de verán de doazón de sangue fixo hoxe parada en Cambados. Baixo o lema "Non esquezas doar antes de veranear", a unidade móvil estará diante do Concello ata mañá ás 3 da tarde. No 2024, o Concello Cambadés obtivo 849 doazóns, cunha taxa que cadou aos 62 por cada 1000 habitantes e ano, 23 puntos por riba da media galega. Dende a Axencia Galega de Doazón de Órganos e Sangue informan de que as reservas dos grupos sanguíneos A positivo e cero positivo están baixas, polo que animan a doar a toda a cidadanía. Recordemos que durante o período estival é preciso un esforzo especial para cubrir a demanda de máis de 27.000 doazóns necesarias para garantir a atención sanitaria nos hospitais galegos. Queremos manter, por suposto, esta tasa que temos, crecer se pode ser posible e, sobre todo, crecer en donantes novos. Levamos ano que vai de ano 20 doadores novos, este é o reto que temos para este ano. Eu o que quero é simplemente facer un chamamento a todos os veciños e veciñas de Cambados a que veñan a aportar, a que veñan a facer a súa doazón de sangue. Doar non costa nada e aquí, hoxe, ademais, faise dentro desta campaña especial nun ambiente un pouquiño máis distendido, máis relaxado, máis festivo, onde podes incluso antes ou despois de donar tomar un refresco aquí sentado tomando o sol ou a sombra. A Escola Oficial de Idiomas de Pontevedra tende a man o Concello para ampliar a súa colaboración. Nunha reunión co alcalde Miguel Anxo Fernández Lores analizaron os posibles proxectos que poden levar adiante de xeito conxunto. Unha aposta por visibilizar o traballo que se realiza nesta escola, na que se imparten actualmente 6 idiomas e que conta con 2.000 alumnos. Cada vez o turismo é máis internacional e, sobre todo, con eventos a nivel mundial e, polo tanto, eles queren botar unha man e, ao mesmo tempo, visibilizar o seu traballo na Escola de Idiomas. Nos xa colaboramos co Concello en varias iniciativas. Por exemplo, no Salón do Libro adoitamos ter un posto de troca de libros nese salón, ou o certame de microrelato, que o concelleiro Demetrio é o que colabora con nos man a man, para celebrar ese certame que está aberto a toda a cidadanía. Pero despois, hoxe precisamente, como comentaba o alcalde, falamos de noites abertas, da posibilidade de integrar algún tipo de actividade ou obradoiro que poidamos ofertarnos como escola. Do mesmo xeito que fixéramos con Multiesport, que mesmo daquela fixéramos folletiños promocionando a cidade en diferentes idiomas que se puxeron por toda a cidade con QR. Entón, participar neste tipo de eventos porque, claro, nos ofrecemos información en todos os idiomas, en inglés, en alemán, en portugués, en italiano. Entón, achegamos a moita xente, non? O Concello de Rianxo, no marco do proxecto do Laboratorio Ecosocial do Barbanza, organiza 2 novos ciclos formativos centrados na xestión de residuos agrogandeiros con compostaxe e de aproveitamento forestal. Estas 2 accións, que se desenvolverán durante os meses de setembro e novembro, forman parte do compromiso do laboratorio por reforzar as capacidades locais de cara a conseguir modelos de xestión forestal e agrogandeira máis sostibles. As persoas interesadas poden obter máis información ou formalizar a súa inscripción a través do correo medioambiente@concelloderrianxo.gal ou chamando o teléfono 981 860808 só en horario de mañá. O Laboratorio Ecosocial do Barbanza conta co apoio da Fundación Biodiversidade do Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico dentro do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia financiado pola Unión Europea.
Esta mañá abría as súas portas en Ribeira a feira Gastromar. Fixo coa súa inauguración oficial a cargo da conselleira do Mar, Marta Villaverde. A cita gastronómica promovida pola Asociación de Empresarios en colaboración coas confrarías de Ribeira e Aguiño, a Asociación de Praceiras e a Cooperativa de Armadores prolongarase durante toda a fin de semana con degustacións, obradoiros e show cookings. Por cuarto ano consecutivo, a Praza de España acolle a feira Gastromar. A cita gastronómica está promovida pola Asociación de Empresarios en colaboración coas confrarías de Ribeira e Aguiño, a Asociación de Praceiras e a Cooperativa de Armadores, co apoio tamén da Xunta de Galicia, a Deputación da Coruña e o propio Concello. Esta mañá tiña lugar a súa inauguración oficial, coa presenza de numerosas autoridades, entre as que se atopaba a conselleira do Mar, Marta Villaverde. O obxectivo da feira non é outro que poñer en valor e dar a coñecer os nosos peixes e mariscos, promovendo de paso o seu consumo. Para nós é un orgullo poder seguir poñendo en este sentido, como apostamos todos os anos a Ribeira no mapa, seguir promocionando o que é o tema do peixe e do lirio, igual que a navalla, igual que os mariscos que temos aquí na nosa comarca, non? Este Gastromar de Ribeira, no que a Deputación da Coruña xa participou o ano pasado, encaixa coa campaña turística e gastronómica A Paisaxe que sabe, porque celebra eso, a idoneidade da comarca e da provincia e promove produtos e gastronomía locais, dinamizando con eso a actividade comercial, turística, cultural e de ocio. Estes días imos a disfrutar dun festival moi completo, un festival pois que é froito da boa relación da localidade co mar e gracias tamén pois a gran colaboración coa comunidade local e tamén a implicación do comercio e da restauración local con este evento. Por iso nos congratulamos desde a Consellería da nosa colaboración coa Asociación de Empresarios de Ribeira e con todas as entidades que ano tras ano pois fan posible esta festa. Polo tanto, grazas tamén á Sociedade Cooperativa Galega do Mar de Santa Uxía, grazas tamén ás confradías de pescadores de San Pedro de Ribeira e de Carreira e Aguiño, grazas tamén á Asociación da Praza de Abastos e tamén aos locais de restauración e hostelería. Son axentes todos eles locais implicados neste evento e que creemos fundamental para poder sacar proxectos deste tipo adiante. A celebración deste evento, como o Gastromar, supón a valorización dun produto que é sublime. Sabemos que Ribeira ten grandes produtos que saen do noso mar e temos que poñelos en valor. Durante estes días vanse poder degustar nestas mesas e nestas cadeiras pois diferentes produtos. Ben sexa marisco, como por exemplo a navalla, a ameixa, pero tamén peixes que saen do noso mar, como por exemplo o lirio de Ribeira. A feira prolongarase durante toda a fin de semana, cun amplo e variado programa de actividades que incluirán, ademais das degustacións de peixes e mariscos, como é o caso das ameixas, as navallas ou o lirio, show cookings e obradoiros para nenos e familias. Ata aquí chegou esta edición das Novas do Día. A actualidade volve o luns a Canal Rías Baixas a partir das 9:30 da noite. Pasen unha feliz fin de semana.